Aos medios de comunicación para dar conta e explicar que nos leva a presentar unha moción de censura contra o actual alcalde de Ponteceso. Nas eleccións municipais de maio de 2019 acadouse unha maioría absoluta cun resultado de 8 concelleiros de un total de 13 que compoñen o pleno. Desde ese mesmo día, a relación que mantiñamos co noso compañeiro cambiou radicalmente. Pasou de ser unha persoa humilde e preparada para calquer proposta a ser unha persoa altiva e a tratarnos como seres inferiores aos cales non lle tiña que dar explicacións de ningún tipo. Pese a ese cambio na súa maneira de actuar, nos días posteriores ao 26 de maio de 2019, que foi o día das eleccións municipais, nomeámolo alcalde, existindo xa naquel momento liortas internas. Facendo alusión á máxima, o que mal empeza, mal acaba, desde a toma de posesión seguiron as discusións internas, baseadas principalmente na falta de transparencia e falta de información que Lois Carballido limitaba aos seus compañeiros. Tiñamos prohibida a consulta de datos nas oficinas persoais técnico, como Secretaría de Intervención. Novatos como éramos e somos no tema político, fomos traballando na medida do posible para que os nosos veciños visen cumplidas as súas necesidades, que foi polo que cada un de nós se meteu neste proxecto. Cumplimos e acatamos as órdenes que nos daba o alcalde, que nos daba con algún que outro desencontro, pero co paso dos meses comprobamos que as decisións eran tomadas de unha forma unilateral, que o diálogo non existía e que el ignoraba por completo as nosas opcións, sendo usados como bonecos ao seu antollo. Levando aínda non 6 meses de mandato, tivemos reunións con directivos do Partido Socialista Provincial para limar as asperezas. O asistente a esa reunión foi Valentín González Formoso, o presidente da Deputación da Coruña. Nesa reunión, Valentín normalizou a situación e deulle un aviso ao alcalde para que escoitara o seu equipo e lle transmitise toda a información posible para tomar as decisións entre todos. Todo foi en vano. A cada reunión que asistíamos, as liortas ían a máis. E Carballido ceñíase a decir: eu son o alcalde. A cada pregunta que lle facíamos en canto a xestión ou estado de contas do Concello, non obtiñamos ningunha resposta. Ante esta situación, en setembro, o Goberno rompe por completo. Plantámoslle cara ao alcalde e non aprobamos un pago de facturas que tiñan reparos de intervención. Facturas que non cumplían a lei, sen partidas presupuestarias e sen reservas de crédito. Unha práctica moi común na maneira de traballar de Lois Carballido. Facturas ordeadas ao seu antollo e sen respaldo económico. Entendemos que para pagar favores. Desde ese momento, co goberno desmantelado por completo e con múltiples enfrentamentos internos, solicitamos a súa dimisión. Fomos 6 concelleiros de 8 que formaban o seu goberno, aos cales non estábamos de acordo nas mans das que estaba o goberno de Ponteceso. A partir de aí, ceses infundados alegando a falta de confianza ou a disciplina de voto. Expulsou a 5 edís do seu equipo de goberno e, posteriormente, axudado dos mandamais do partido da provincial da PSDG, expulsáronos do partido sen poder explicar a situación e facendo caso somentes á súa versión. A situación degenerou ata tal punto que Lois Carballido se adicou a seguir gobernando Ponteceso sin ningún tipo de diálogo e comportándose como se aínda tivera a maioría absoluta que acadáramos todos xuntos. Ante a solicitude de documentación para saber o estado actual de moitos temas do Concello, obtemos o silencio por resposta. A estrategia de goberno deste básase nas chantaxes, nas ameazas e nas coaccións para conseguir os seus propósitos, usando o pobo como rehén, contando verdades a medias, favorecendo só aos que lle mostran o seu apoio e censurando e bloqueando aos que non apoian a súa forma de facer. Chegados a este punto,
non nos queda outra opción que dar paso a este trámite. Intentar apartar este home da alcaldía, porque os máximos perxudicados son os nosos veciños. Agora, xa todo o mundo pode ir entrevendo como funciona, despois de poder seguir os plenos nas redes sociais, nos cales censura o que non lle interesa, nos cales imparten mítins políticos donde conta máis mentiras que verdades. Incumple o Reglamento Orgánico Municipal, sen que teña ningún superior que denuncie ou regule esas faltas. Non defende os dereitos dos traballadores. Segue sen aclarecer os feitos das grabacións de vídeos e audios no despacho da alcaldía. Uns audios nos que se pode comprobar a súa verdadeira cara. Presunta falsificación de facturas, presunta prevaricación e falta de respeto hacia os seus traballadores, cando logo fai unhas declaracións públicas totalmente contrarias á realidade. Pago de facturas duplicadas, é dicir, facturas que ían nos procedimentos extrajudiciais e que posteriormente figuraban pagadas co mesmo concepto. Cantas veces se pode abrir unha zanja na mesma parroquia e no mesmo lugar? O concelleiro de obras, xercendo as súas funcións nese momento, confirma que só se abriu unha vez e existen dúas facturas con distinta numeración e co mesmo concepto. Outra proba máis das ilegalidades que comete Lois Carballedo. Estos son só uns exemplos da situación real, a situación que nos leva a todo este trámite. Porque non podemos deixar de intentar apartar este home do poder, porque prioriza nos seus intereses persoais antes dos seus intereses xerais do povo, donde a palabra democracia non existe no seu dicionario, e a súa forma de gobernar comeza pola palabra coacción. Instamos a persoa que lle corresponda, que lle dea paso a esta moción, que valore que está apoiada por gran parte da corporación, por non dicir toda. Está máis que xustificada. Esta persoa é testigo de todas estas razóns que aquí se representaron. E a situación da parálise do Concello é evidente. Aínda sendo coñecedores de que a lei é o que é, non nos queda outra que intentalo e agardar que sexa un xuíz o que decida. Non é nada persoal en contra deste señor, senón da súa xestión. Queremos dar gracias ao PP e ao APIN por estar e por apoiar. E tamén a esa xente que nos para pola calle e nos dá moitos ánimos. E gracias tamén aos medios de comunicación. E conforme presentamos unha moción de censura, tamén temos un proxecto político que avalan estes 2 anos. Fai a súa presentación, Ana.